Bo día. Ben, pois preparándonos, seguindo imprimindo ideas ao equipo, interiorizando, intentando mellorar. Bueno, estamos na reta final, a falta do adestramento de mañán para acabar de axustar as pequenas cousiñas que queremos para o partido do domingo. E bueno, a verdade que a semana transcurriu ben. Sí, pois mira, temos por primeira vez no que vai de temporada, esperemos que non se repita no tempo. Este fin de semana vamos a ter a baixa de Lago Junior. Xa sabedes que dentro do partido de Avilés tuvo esas pequenas molestias. A semana pasada estuvo entre algodóns entre semana, competiu contra o Zamora e ao final, pois bueno, parece que esas molestias poden ser algo máis grave. Desde os servicios médicos fixeronlle unhas valoracións e en principio pois este fin de semana, esperando a saber os resultados finales, pois non podemos contar con el. O resto están todos dispoñibles. Bueno, creo que xa todo o mundo sabe o que é, non? E ainda por riba, pois creo que o inicio de Liga está amosando o potencial que ten o Racing. Creo que é un equipo de moitísimo nivel. Creo que tanto a nivel individual como a nivel colectivo é un equipo moi fuerte, un equipo, un bloque moi complexo de batir e de combatir. Bueno, sabendo a dificultade que nos vamos a topar e sobre todo máis alá do futbolístico, do estado de ánimo, non? Porque veñen de 3 vitorias, un inicio de Liga espectacular, 9 de 9. O seu estado de ánimo, a súa percepción estará polas nubes. E iso, pois ao final, este deporte ou o fútbol falamos moitas veces que son estados de ánimo, e desde logo que quizáis neste momento o que máis importancia lle damos é eso, non? O nivel, o estado anímico no que van a vir o Anxocar. Xogaron e gañaron o mércores en Valdebebas. A primeira federación non é habitual xogar mércores domingo, cousas que o poden acusar, teñen fondo de armario suficiente para rotar e non acusar o partido diante do Carlos Garbelo. Non creo que acusen nada. Teñen fondo de armario suficiente, teñen calidade máis que suficiente, e desde logo que o equipo que saquen de inicio máis os cambios son de altísimo nivel. Ademais, neste momento de tempada que o inicio, creo que eses escasos 3-4 días para descansar non van a facer mella neles. Evidentemente, o que ti dis, complexo estruturar unha semana de domingo, mércores, domingo, pero, como che dicía antes, creo que eso suple o estado de ánimo. O estado de ánimo deles é altísimo, polo tanto, creo que eso queda nun segundo plano. Hasta onde podes descubrir, Iago, que tipo de partido che interesa o non? Bueno, non é que me interese ou me deixe de interesar. A idea de xogo que temos é clara, os nosos plantexamentos son claros, non vamos a descubrir nada, non vamos con intencións tapadas. Xa todo o mundo sabe o que o Clube Deportivo Lugo quere facer, non? Queremos, sobre todo, máis na casa que a nosa xente. Queremos impoñer, pois, o levarnos o partido ou acercarnos a gañar o partido en base ao control do balón. E a partir de aí, pois intentar minimizar as moitas e boas cousas positivas que ten o Racing de Ferrol, e sacar a relucir pois os aspectos positivos que temos nós, non? Creo que isto é unha acumulación de semanas, unha acumulación de partidos, de situacións que
que nos teñen que facer seguir crecendo como equipo. Os modelos de xogo, as maneiras de xogar, os estados de forma, os picos de forma individual e colectivo dos equipos veñen a raíz de acumular semanas e traballo. Non somos un equipo que vaya a ter ou que vaya a cambiar drásticamente a súa idea de xogo, xogando na casa ou fora ou xogando contra os rivais e outros. Evidentemente, sempre hai pequenos matices en canto aos onces, en canto aos xogadores que se utilizan, e a partir de aí, pois, bueno, as diferentes eu falo dos diferentes posicionamentos ou as diferentes variables que facemos en función do que o rival plantexe para nos acercar o partido, o control de xogo, e para que os equipos rivales pois non saquen a relucir as súas características positivas. En este caso, o Racing de Ferrol pois ten moitas. Dentro das facetas que hai, Iago, dentro das facetas que hai, Iago, o Racing leva 3 goles a balón parado dos 5 marcados, non? Un detalle, unha faceta a controlar. Sí, como moitos outros equipos, desde logo que aí a faceta do balón parado é fundamental, e sobre todo xa o falamos en algunha outra ocasión, o balón parado ao final, o 80% das situacións de balón parado é un bo lanzador, mínimo 1-2 bons rematadores, e a partir de aí o outro 20% é a pizarra, e os movementos de distracción, son os bloqueos, son as situacións que queiras ti como adestrador xerar, non? O que está claro é que o Racing ten bons lanzadores, ten bons cabeceadores, xente física, por iso falamos das moitas virtudes que ten este Racing. Bueno, si somos capaces de estar ben nesa faceta, pois é unha cousa menos na que bueno, que vamos a ter controlado, e que na que o Racing pois non vai a estar cómodo. Isto vai de que os rivais non estén cómodos no que eles están cómodos habitualmente, e ao mesmo tempo pois que nós estemos cómodos no que nós queremos facer, que sabemos que o Racing virá cun plan de partido para evidentemente evitar que pase eso. Iago, remato, falabas antes do estado de ánimo, o Anxo Carro vai estar cheo, imagino que isto insuflará, non? Moito ánimo ao equipo. Sí, xa o primeiro partido no Anxo Carro contra Vilés unha boa entrada, pese a ser as 2 da tarde. A verdade é que para nós é motivante, sempre é bonito ter o teu estadio cheo. Sabemos tamén que vai haber moita afección do Racing, seguro que vai a ser un partido bonito, seguro que vai a ser un ambiente bonito, e o Gallá, pois este fin de semana, pois os siareiros, os nosos aficionados vayan para casa contentos, tanto polo que ven no terreo de xogo do seu equipo, como sobre todo polo resultado. Pero desde logo que para ser a xornada 4, pois é un aliciente para nós ter o estadio cheo, porque isto é unha das cousas que se falou desde o principio deste novo proxecto, non? Enganchar a cidade, enganchar a xente, que a xente queira vir ao Anxo Carro, e bueno, neste caso, pois evidentemente é polo equipo que nos visita, seguramente, teña moito que ver que ven o líder, aínda que sexa empatado a puntos co Tenerife, que é un derbi, que é un clube que está a pouco máis dunha hora daqui de Lugo. Bueno, creo que hai alicientes máis que suficientes para facer un bo partido e para despegar xa como equipo sumando os 3 puntos.